orgullo contar hoxe coa presenza de dúas activistas feministas da talla de Noemi Chantada e Amelia Tiganos. Como Asamblea Feminista defendemos a abolición da prostitución como a única vía que garantiza a liberación das mulleres e pon o foco no verdadeiro problema, os puteros. Homes que violan mulleres sistemáticamente para exercer poder sobre nós. Nos o temos claro, ninguna nacemos para ser puta, e somos conscientes do entramado estrutural político-social que sostén o mundo da prostitución e fomenta e perpetúa a violación sistemática de mulleres en todo o mundo. Por todo isto, defendemos a abolición como a única solución contra o sistema prostitucional. Creemos, ademais, que hoxe é un día histórico, pois por primeira vez en Redondela vaise debater sobre prostitución e sobre a súa abolición. Noemi Chantada é titulada en imaxe pola Escola de Imaxe Son de Vigo, traballa como directora de fotografía e cámara dende hai 15 anos. Hai 2 anos funda a produtora Islandia con Óscar Pardo, desenvolvendo diferentes proxectos. O seu primer proxecto como directora é a curta La Mujer Invisible, curta que proxectaremos hoxe e da que Noemi, estamos seguras, nos contará cousas moi interesantes. Así mesmo, foi nominada aos premios Mestre Mateo 2018 como mellor curtametraxe de imaxe real. Amelia Tiganos é unha activista feminista e vegana, nada en Rumanía. Vive en Euskadi, a súa venta ao mundo desde que pudo reconstruir a súa vida e renacer despois de ter sido explotada sexualmente durante 5 anos no Estado español. Desenvolve o seu traballo en feminicidio.net, un proxecto social e observatorio da sociedade civil contra as violencias machistas, do que forma parte a partir do ano 2015 e onde actualmente sostén o cargo de coordinadora da plataforma de formación online e do proxecto de prevención, formación e sensibilización sobre prostitución, trata, violencia sexual e outras formas de violencia contra as mulleres. Publicou varios artigos e é formadora en varios cursos obradoiros de sensibilización e prevención da prostitución e a trata. Nos últimos 3 anos impartiu máis dun centenar de conferencias, charlas e obradoiros por todo o territorio español e tamén na Argentina. Tiganos deixa claro que non podemos falar de igualdade entre homes e mulleres, nin de xustiza social, nin da sociedade do bo trato, mentras exista unha soa muller no mundo explotada sexualmente. E nós, a Asamblea Feminista Paxaretas, non podemos estar máis de acordo. A continuación, demos paso á proxección da curta La Mujer Invisible, de Noemi Chantada. Ao finalizar a curta, Noemi levará a cabo a súa intervención e despois damos paso a Amelia. A última parte desta xornada a dedicaremos ao coloquio o que os invitamos a participar activamente. Grazas.